o poder das ondas do mar realiza un traballo de erosión sobre as rochas e os cantís do litoral. É un ataque constante que pouco a pouco vai esculpindo, modelando e remodelando as nosas costas. Canto máis fortes son as ondas, máis intensa é esa erosión causada non só pola auga salgada, senón polas areas e gravas que son lanzadas contra as rochas e provocan o seu desgaste. Para comprobalo, estamos nun dos lugares máis espectaculares da costa de Galicia, no concello de Ribadeo, máis exactamente a praia de Santa Mariña de Augas Santas, últimamente coñecida como Praia das Catedrais. Ao longo do percorrido podemos apreciar os elementos litolóxicos e estruturais que o constitúen. As fracturas na rocha, as furnas, as covas, os ollos, os túneles rochosos, os arcos e os illotes. Estamos ante un cantil da rasa cantábrica formado por rochas silíceas entre as que destacan as cuarcitas de tons claros, grises e verdes, de gran moi fino e formando táboas de entre 10 e 40 centímetros. E as lousas escuras, grises e verdosas. Esta cota é unha zona infralitoral moi chá que permite a rápida subida da marea que modela e fractura as rochas dando orixen a estas formas tan singulares. As furnas son cavidades na fronte do cantil que se crean pola fracturación da rocha ou pola alternancia de rochas de diferente resistencia a ser erosionadas pola forza da auga do mar. Na súa formación tamén influen as precipitacións e as correntes de auga que flúen por ela. As ondas, ao penetrar nas furnas con forza, forman remuíños ascendentes contra as paredes verticais. Tamén dáse ás veces que a onda en retroceso choca coa que entra nova na furna. Estes dous factores van ensanchando a cavidade ata formarse os arcos. A incidencia da ondase segue a desgastar o arco e cando este perde o seu teito convértese nunha estaca ou nun illote. Os ollos aparecen cando se derruba o teito dunha furna debido aos ataques da auga no seu interior que favorecen a caída de todos estes materiais. Tamén son salientables as formas alveolares producidas polo salseiro mariño nun proceso de meteorización. A tendencia é o retroceso paulatino da fronte do cantil e o que agora son covas pasarán a ser arcos e estes, cando se derruben, orixinarán illotes ou estacas mariñas. Do mesmo xeito, no fondo do cantil surdirán novas covas que darán continuidade ao proceso, que nestes momentos segue activo.